un mes máis atopámonos nas Pedriñas. Un novo programa de Gaceta Música TV. No día de hoxe, a cousa vai de metal. Vamos! Pois estamos aquí con Dani máis Jacobo, compañentos de Dioibo, é a primeira vez que estamos en Gaceta Música, entonces para coñecervos un pouquiño máis, como xurdiu isto de formar esta banda? Bueno, pois este grupo xordeu, nós tiñamos antes outro grupo que se chamaba Rust in Peace, que facíamos thrash metal, e de repente pois xurdiu nos a oportunidade de presentarnos a un concurso que facía o Concello de poñerlle música a Rosalía de Castro polo Día da Rosalía. Entón, Dani máis eu, que nos apetecía participar, e dixemos, pois facemos algo nos dous. E eso, eu tiña así algún tema de black metal composto de antes, entón como que nos parecía que ese estilo podía xustarse e que nos parecía curioso, non, facer unha versión black metal da Rosalía. Entón, pois, a partir de aí, pois gustounos como quedou e dicimos seguir para adiante. Vale, ademais deste tema de Sempre pola morte esperas, fixeime que no primeiro EP abríades o disco cunha canción que se chamaba Séculos Escuros, creo que era. É a literatura galega unha inspiración para vos? Sí, en boa parte, ou sexa, nos, a ver, hai que dicir que as letras non é o que lle prestemos máis atención no mundo, pero bueno, sí que intentamos inspirarnos pois en cuestións sociais, ou na literatura galega, ou depende do que un pouco do que nos saia. Vale, despois tamén lin por aí pola rede que o primeiro disco foi autoeditado, pero o seguinte xa non. Vos que tedes as experiencias das dúas cousas, que preferides? Cales serían os pros e os contras de cada opción? Home, a opción de sempre ter un apoio, como nos conseguimos para o noso segundo disco, coa discográfica andaluza Darguds, pois o pensemos moito mellor. Nos cando sacamos o noso primeiro EP, foi de maneira moi caseira, digamos, compramos por internet todo o material, tíamos que gravar o CD, que CD a CD, imprimir as portadas, claro, é un traballo caseiro que evidentemente afórrase con un pouco de apoio, pois sempre se leva moito mellor. E aparte do alcance que podes conseguir sempre cun apoio extra, sempre se hai que escoller, sempre con un apoio de fora sempre se traballa moito mellor. Vale, e non atopachedes ningún apoio por aquí pola Galiza para promocionarvos e gravar os discos que tuvechedes que ir ata o sur do estado? Bueno, cando fixemos unha reedición do noso primeiro EP, tíamos o apoio de Loita Underground, un selo que se move no mundo do underground, do metal extremo de aquí de Vigo, que leva 11.8 millóns. Bueno, foi un bo apoio nese momento. Pero bueno, sí que é verdade que aquí no país non existe unha discográfica así máis profesionalizada, entre comiñas, aparte de Nigar Amor, se non lembro mal, de metal extremo. Entón, Darguds nos contactamos con eles e nos ofreceu todo tipo de vantaxes, entón non tivemos ningún tipo de diferencia ninguna, porque hoxe en día É que ao final tampouco é que haya moitas discográficas deste estilo no estado en xeral, ou seja, ao final non é que tivésemos un montón para elixir e dixemos, imos con esta andaluz, ou seja, ao fin e al cabo, pois eles amosaron sempre moitísimo interés en nós, e de feito, a verdade é que, a pesar de ser unha discográfica, de Andalucía, publican cousas dun montón de grupos galegos, e incluso tamén de grupos vascos, de grupos cataláns, ou seja, como que destaca moita diversidade lingüística que hai na discográfica. Xa digo, ten editado, no caso galego, ten editado traballos de Lóstregos, de Dantalion, ou seja, de moitos grupos de aquí.
Bueno, sí que falaba despois que tamén faltaba como algo moi específico, non? Por exemplo, no metal, si tedes os vosos espacios, digamos Resurrection, digamos a versión de Burela, pero non credes que igual estades como un pouco apartados da escena xeral, quero dicir, menos a xente que vai especificamente a eses eventos, non vedes carencia de apoio, pois a festis que misturan máis de todo igual da presenza do metal e de heavy, deste tipo de estilos, vamos. Tal cual. Si, dende logo é unha reclamación antiga da escena que é rockera, metaleira na zona de Vigo e dos arredores, que haxa un apoio a nivel, non só a nivel institucional, de montar algún tipo de festival ou algún tipo de evento, políticas en xeral que contribúan a mellora da escena na nosa cidade, non? Iso é unha reclamación bella, sin ese sentido, case todo Bueno, a xente do metal en xeral está totalmente non excluídos, pero bueno, sí que é verdade que temos máis dificultades para chegar para chegar a determinados circuitos a conseguir determinado alcance, iso é así. Bueno, aquí en Vigo antes, bueno, no VA de un dos días normalmente sí que era dese estilo, ou no Revoltallo había bastante, pero penso que igual non tanto unha escena propia de metal, sino misturalo con outros estilos, que a forma de chegar igual a xente que igual como a min, si, escoito metal, pero non adoito ir aos festivais que son únicamente de metal e donde hai ska, rap e todo, pois é raro ver algún grupo destes estilos. Sí, pero sí que é verdade que, no concreto do caso do VA, de que comentaba, sí que é verdade que era un festival maioritariamente autoxestionado pola xente dali. É unha das carecían absolutamente de apoio a nivel do Concello, Deputación, Xunta, iso é, sí. Entón, é unha das grandes eivas que temos no mundo as bandas de metal en todo o país, vamos. E que tamén é un estilo como que a veces está algo estigmatizado e a veces quizás ata colaboramos os propios metaleros, non? Ou sexa, que como un estilo que a veces non está de todo entendido ou como que a moita xente sí que resulta chocante así, máis que a mellor outros estilos que poden estar máis normalizados, pois fai que a escena estea moi estea máis pechada en si mesma e a veces tamén o fagamos nós, en plan de que montemos só concertos de metal ou así, ou só entre grupos de metal. A verdade que é algo que nós sempre intentamos reivindicar, non? Que realmente o metal é un estilo máis de música e que se pode xuntar con calquera outro, e sí, que e nós tamén temos dereito a tocar en cousas de municipais e da Xunta, así. A verdade que neste aspecto nós a veces temos sorte, porque a veces participamos en concursos, así, con grupos de outros estilos, e vamos, é moi guai. Pero sí que hai aínda como esa separación artificial do metal respecto de outros estilos, pero a medida que vayamos xurdindo máis bandas, porque claro, nunca fomos moitas, eu creo que a medida que vayamos xurdindo máis bandas e tal, se irá normalizando, así que malo será. Unha banda que xa leva 5 anos, inda que é a primeira vez que os temos connosco. Nunca pensachedes incorporar alguén máis á banda, porque ser dous solos a veces pode ser complicado, non? Bueno, al principio pensamos sobre, antes de empezar a dar concertos en directo, sobre a posibilidad de incorporar algún terceiro membro. Pero bueno, a medida que empezamos a tocar e solventamos as nosas dúbidas sobre como ian ser os concertos únicamente con baixo batería, porque a verdade que guitarra a batería, perdón, éramos primerizos neste tema, pois non temos ningún tipo de dúbida. Decir, en un formato ten as súas desvantaxes, pero tamén ten moitas vantaxes. Moito máis práctico, moito máis fácil, máis original, e tampouco unha rareza dentro do mundo do metal extremo. Ao final é algo como que simplifica moitas cousas, en plan, menos xente que poñer de acordo, menos xente que transportar cousas. Máis fácil quedar para ensaiar. Sí, tamén. Tamén os gastos temos que repartilos entre menos xente, que é malo. Pero bueno, eu creo que é un formato que estamos así moi cómodos. E non por nada, xa estaría genial tamén ter baixista, teclista, non? Pero bueno, creo que nos funciona guai así. E a verdade é que
dende o principio do grupo non o plantexamos. Xa sería outra cousa, non? Digo, como que xa o asociamos moito a este tipo a este formato. Vale, e vides de quitar este mesmo ano o vosso terceiro EP? Bueno, segundo EP, porque tiemos un EP, un álbum e outro EP. Ese é un pouco lioso, bueno, pero... aparte como aparecía de o primeiro, segundo, terceiro... Sí. Pues nos contribuímos ese lío, sí. Como é eso de quitar un EP, un disco ou que sexa nestes tempos que estamos vivindo agora mesmo? Non podes xiralos, todo o que conleva, non? Nos aparte pillounos xusto en medio, o sea, estamos rematando de gravar e xusto empezou a pandemia. Entón, claro, a final iso retrasou todo moitísimo. Ou seja, nós tiñamos pensado sacar o EP en 2020, a mediados, e ao final, claro, tiñamos que sacalo a principios de 2021, porque entre que tiñamos que esperar a poder volver xuntarnos no estudio para rematar de mesturar e todo, e logo que, claro, o da discográfica tamén é un pouco unha incógnita, se ia poder sacar os CDs, se non, se iba a ser boa idea, se ia vender ou non. Entón, claro, bastante complicado. E sobre todo iso, que a nosa principal forma de difusión, de vender os nosos discos, eran nos concertos, e quedamos sin eles. O sea, esta é a primeira vez que tocamos dende 1 de febreiro. Deste ano. De 1 de febreiro 2020, perdón. Sí, claro, de 1 de febreiro de antes da pandemia. Ano e pico. Sí. Vale, e como vedes a previsión a curto o medio prazo, agora mesmo? Bueno, a ver, a priori non nos dá sensación de que vaya a haber un cambio moi radical neste aspecto, porque leamos todas as bandas, un ano parado, a Vigo temos que sumar aparte o peche de Vigo Sonic, o local, un montón de... non só quedamos en sitios onde tocar, senón tamén moitas bandas quedamos en sitios onde poder ensayar. No, claro, é un golpe moi forte para un montón de grupos. Agora esperemos que a verse de cara a verán, que a mellor haberá máis concertos, pero máis de cara máis parecido ao ano pasado. O ano pasado hubiera concertos, pero máis a nivel municipal ou a poder acceder a lugares de aire libre, poder facer concertos nese formato. Pero a ver, en setembro ya está a cousa está suficientemente estabilizada como para volver ás nosas salas de sempre, que nos abran as nosas salas locais, pero de momento non hai unha previsión así demasiado moi positiva. Entendo que non tedes moito pechado así de cara ao verano. Non, cando estupou a pandemia, tínhamos que cancelar algún concerto, claro. E agora pois temos este concerto e non temos ningún máis planeado. Esperemos que todo cambie, que en verano, despois de verano, podamos empezar a organizar, sair fora de Galicia a tocar, bueno, como na bella normalidade, non? A verdade é que tíamos mala sorte porque xusto un dos pubs onde tocamos moitísimo en Vigo, que era o Frenopático, pechou despois de 14 anos de historia, e a verdade é que foi... Están pechando moitos negocios de anos. Sí, e además, eso, nós tiñamos un concerto en Portugal, adeus, un concerto en Madrid, adeus, pero bueno, a ver, malo será que non se podan ir recuperando, sí. Bueno, pois ata aquí, quedades con eles.
Something